Bueno, agora estamos con Marcos e Ivandro. Ivandro hoxe está aquí por un proxecto no que está metido Marcos. Contanos este proxecto que levades a cabo en Burela. Bueno, a ver si me sei explicar ben. Este proxecto está un pouco dirixido por Bernardo Penabade, chámase Proxecto Neo, máis modelo Burela. Consiste en axudarlle aos inmigrantes a integrarse en Burela, sobre todo cos caboverdianos que levan cumples este ano 40 anos de que levan en Burela. Ainda non hai unha plena integración sobre eso. Bernardo, que é un profesor de linguas de Burela, pois está moi fervello sangue porque non se integra. Exacto. E entonces, que facemos? Dicimos que canten cancións en galego aos chavales novos, aprenden galego, quitámoslos un pouquinho aí das calles e de todo, e ao mesmo tempo aprenden galego, van a clases, é unha labor moi bonita que se pode facer con eles. Bueno, para ter a mostra desto, Ivandro, fai moito que viñeche para Burela? Non fai moito tempo. Normalmente fai... Eu en Europa, sobretudo, fai 2 anos que estou en Europa. 1 ano en França e 1 ano em Burela. E saí de Cabo Verde no final do ano 2015 e cheguei a Burela, estudei em Burela. E, sobretudo, tive o professor Bernardo Penavares, que me ajudou muito em integração em idioma. E depois marchei-me para Paris. Estive em Paris 1 ano, estudei francês. E depois, com o tempo, volvi para Burela outra vez. Estou aqui em Burela de novo. Alô, em Burela. Claro. Então, a experiência lá em Paris não estava... Sentes-te mais na casa aqui em Burela? Ou... Normalmente, para mim, Burela é a segunda casa meu. Segunda casa que tenho eu. Sim. O problema que ten é que o pai traballa en París e a mãe é un problema que teñen moitos inmigrantes. O pai está en París traballando, a mãe aquí buscando donde lle den o pan. Entón o pai chama para traballar ali e sempre teñen dificultades neso. É no que estamos intentando traballar. En contra do que di moita xente, non? Que di a xente que vende fora non fai nada, non sei que. Ti estudias, traballas... Que estás facendo en Burela? Estou estudiando tamén, ás veces hai traballo pola noite no moigue, faigo descarga pola noite, ás veces. Pero sí que estou estudiando. Vamos, que a xente non pode decir que veñen aquí para non facer nada. Está estudiando bachiller, está facendo cancións en galego con Bernardo, está cantando casi unha obra diaria, está sacando o título de mariñeiro, de patrón, está un chaval aplicadísimo. De onde quitas as horas para estar a tantas cousas? As horas, fai unha rutina diaria, hai que... Planifico como vai ser o meu dia, por exemplo, amanhã o que faigo, passar o manhã e tenho uns horários postos no meu quarto, assim sigo as horas e o que tenho que fazer. E tenho que ocupar o meu dia com coisas importantes. Claro, não vou fazer coisas que não ganho com as coisas que faço, vou fazer coisas que ganho, sabe? E depois na música, bueno, sei que tocaxedes algo por Burela, que xa tuvedes algún concerto, pero hoxe é a presentación oficial. Sí, hoxe é a presentación oficial e espero que nos salga todo ben. Malo será todo é plantealo, se dís vai salir ben, sale ben seguro. Claro. Pero ti, canto tempo levas cantando, inda que sexa na casa? Empecé a cantar con 7 anos, fun a un concurso de rap en Cabo Verde, fun o mellor rapero de mi cidade 2 veces consecutivas, e tuve un videoclipe que passou na televisão de Cabo Verde, coisas assim. E concertos por ali, por alô, em Cabo Verde. Muitos concertos. E foi bem em Cabo Verde. Que passa com o câmbio de Cabo Verde? A Galícia, já as coisas cambiaram, porque a imigração cambia muito. Claro, para integrar, para volver a integrar o idioma. E isto é o mais que nos dificulta, os imigrantes, o idioma. Temos que vir a um país novo, tentar integrar. E com as coisas novas, outra cultura, e é um pouco difícil. Tendrás que ser muito forte. Claro, claro. Bueno, de todo se aprende também, me imagino. Claro, de todo pode se aprender. Bueno, pois aproveitade, tedes a oportunidade de conhecer a Ivandro, o seu rap, e disfrutade... Yeah. Vamos. Yeah. Rasta farraigo e rasta também.
deixar o fuma sueio. Ninguém rasta farraibo e rasta também. Relaxar o fuma sueio. E me que raça farraibo e rasta também. Relaxar o fuma sueio. E me que raça farraibo e rasta também. Relaxar o fuma sueio. E me que raça bo e rasta. Realidade diferente. E me que raça bo e rasta. Realidade diferente. E me que raça bo e rasta. Realidade diferente. Nega, e me que raça, bo que raça, realidade diferente. Yeah. E me que raça, bo que raça, humildade que nos lembra. Yeah. E me que raça, bo que raça, realidade diferente. Nega, e me que raça, bo que raça, sempre longe pro problema. E me que raça, farrai, bo e raça também. Relaxar o fuma sueio. E me que rasta farraibo e rasta também. Relaxar o fuma sueio. E me que rasta farraibo e rasta também. Relaxar o fuma sueio. E me que rasta farraibo e rasta também. Relaxar o fuma sueio. Yeah. One love pra todos manos, nigga. Check. Olá, vamos. Yeah. Dois. Check. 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 Yeah, vamos, yeah, check, check, nega, nega, ai, ai. A minha raça, boa e rasta, realidade diferente. A minha raça, boa e rasta, sempre longe pro problema. Yeah, a minha raça, boa e rasta, realidade diferente. Nega, a mi erraste, bo erraste, sempre longe pro bule, man. E mi que rasta farrai, bo erraste também. Relaxar o fuma sueio. E mi que rasta farrai, bo erraste também. Relaxar o fuma sueio. E mi que rasta farrai, bo erraste também. Relaxar o fuma sueio. E mi que rasta farrai, bo erraste também. Relaxar o fuma sueio. Yeah. One love. Muito obrigado a todos. Yeah, vamos. Preto é mocidade. Hey. Preto é mocidade. Preto é mocidade. Preto é mocidade. Mais rap, mais alto. Preto é mocidade. Preto é mocidade. One love, hey. One love.